Bos días, xurados, compañeiros e contrincantes. Eu sou Ariana Andrés Pérez e hoxe, xunto cos meus compañeiros, postulámonos totalmente a favor da cuestión que nos fan. Efectivamente, a masificación turística é un problema para Galicia. E con iso reafirmamos a nosa tese, que é a seguinte: o turismo desbordado difumina o alma verde de Galicia. Como ben podes ver, aquí temos unha ferramenta que vai a facer con un tipo de balanza, algo que vai a ser moi importante nas nosas intervencións, incluso nas nosas. Só puxemos unha cousa máis sobre ela. Se en algún momento tedes algunha dúbida de que argumento ten máis peso, solamente mirade para ela. Sempre vai a ter unha resposta ben clara. Antes de empezar con os argumentos, quero recordaros unha cousa. Todo o mundo aquí sabe de que vai este debate. Como dixe anteriormente, pregúntanos se a masificación turística é un problema para Galicia. Exacto, estamos a falar de masificación, non de turistas, algo que vai ser moi importante e significativo neste debate. Agora ben, pois teño unha cuestión. Nunca vos dixeron que todo en exceso é malo? Se non é así, digo volo eu. Toda unha abundancia é catastrófico, e con iso reafirmamos os nosos tres sólidos argumentos, que son os seguintes. O primeiro, fala sobre o impacto ambiental. O segundo, sobre sobrecarga de servizos. E, por último, pero non menos importante, a simplificación. Agora vou a pasar a explicar mellor estes tres argumentos. Primeiro, o impacto ambiental. O turismo masivo esgota recursos naturais e afecta os ecosistemas. Tamén destrue hábitats naturais como poden ser praias e parques. Aquí, nesta imaxe, pode ver perfectamente como quedan as praias máis visitadas despois do mes de agosto, cando veñen moitos turistas. Eles só veñen a pasar un bo tempo, pero despois que queda con todo o lixo somos nós. Este é un claro exemplo dun argumento a favor da nosa postura, de que o turismo masivo é malo, por lo cal ponemos deste lado da balanza. Agora seguiremos con o noso segundo argumento, a sobrecarga de servizos. A chegada de moitos turistas vai afectar ás infraestructuras e aos servizos públicos, como ben pode ser o transporte e a sanidade. Por culpa disto, moitas persoas de Galicia non van a poder aproveitar servizos básicos, facendo que a súa calidad de vida reduzca por culpa da masificación turística. Outro argumento que claramente nos pon totalmente a favor da cuestión que nos fan. Por iso, porei este obxeto no mesmo lado que puxemos. E por último, teríamos o argumento da centrificación, como xa dixen anteriormente. Ese argumento fala sobre o aumento da demanda turística, a que dispara os prezos das vivendas, como un exemplo ben claro que é Santiago de Compostela, que creo que coñece todo o mundo. Pero de todas formas, se non é así, eu teño unha gráfica, que é esta, na que podes ver perfectamente como a medida do paso do tempo os prezos dos aumentos en Santiago van aumentando. E a que se debe isto? Os podes preguntar. Pois isto se debe a que, por culpa de que haya moitos turistas, os propietarios van a querer gañar o maior beneficio. Por lo que van a facer é subir o precio cada vez máis, para poder aproveitarse, facendo que incluso os propios residentes non poden pagar isto, tendo que marchar, e facendo que así perdamos un montón a nosa identidade cultural. Outro claro exemplo que nos pone totalmente a favor da pregunta que nos fa. Por eso tamén preferiremos no mesmo lado que antes. Estes serían os tres nosos argumentos, que se non nos quedaron claros, como dixen anteriormente, podes mirar en calquer momento para a balanza. A cal sempre a ter unha resposta clara. De momento, aún non temos os nosos argumentos. A medida que lo vayades falando, se pondrán, e podemos ver cal ten máis peso. Se igualmente coa balanza non os serve, van a pasar as minhas compañeiras de refutacións de DPC. Saida e Aroa van a explicar isto mellor, con máis evidencias e argumentos. E despois pasará a miña compañeira Ximena, que tamén vai a explicar isto e vais a poder ver o que ocorre ca balanza. Moitas gracias. Buen día, benvidos e benvidas a nosa querida Ribeira, un concello fantástico para vivir de vacacións.
Somos os galácticos, Delia, Lina, Pepe, Tito, Pablo e eu chamo Melissa. E estamos totalmente en contra de que a masificación turística é un problema en Galicia. Dende a nosa postura sostemos que o turismo é totalmente lucrativo e creemos que ten moitas vantaxes, como podería ser o impulso económico, a mellora de infraestructuras públicas, a promoción de Galicia a nivel internacional e, por suposto, imos mencionar maneiras para convertir o turismo nunha ferramenta sostible e beneficiosa para todos. É innegable que o turismo é unha gran fonte de riqueza para o noso patrimonio. Só en 2024 ocupáronse 180.000 novos empregos relacionados con este sector, o que significa oportunidades laborais para moitas persoas, especialmente para a mocidade como nós, que buscamos traballo en hostalería, servizos públicos, comercio e restauración. Ademais, moitas pequenas empresas e autónomos beneficianse da chegada de visitantes, dende restaurantes e tendas locais ata guías turísticos e artesáns, que atopan no turismo unha forma de manter viva a súa actividade. Outro aspecto positivo é que o turismo permite a recuperación e conservación do noso patrimonio. A xente que nos visita queda maravillada coa nosa arquitectura, cos nosos castelos e mosteiros. Isto non só axuda a manter viva a nosa historia, senón que tamén nos permite revalorizar a nosa propia identidade. O turismo tamén funciona como unha ferramenta de promoción internacional da nosa cultura e costumes galegos. Galicia é coñecida polo famoso Camiño de Santiago, pero tamén polas nosas festas tradicionais, polos nosos bailes, pola nosa música, polo noso folclore e, sobre todo, pola nosa comida, que cada vez se fai máis coñecida en outros lugares do mundo, grazas a estes turistas que veñen, proban e disfrutan. E que dicir do impacto ambiental? Nos últimos anos, os veráns en Galicia foron cálidos e solleiros, o que converte a rexión nun destino ideal. As nosas praias, montes e cidades ofrecen un clima perfecto para gozar de paisaxes sen a abafante calor extrema de outros sitios. Atraemos a visitantes que buscan natureza, gastronomía de calidade e, principalmente, tranquilidade e un descanso. Nós, os galegos, salimos beneficiados tanto económicamente como no noso día a día. Moitos dos ingresos dos turistas van dirixidos á mellora das infraestructuras públicas, como aeroportos, autopistas. Grazas aos turistas, estes servizos, usados tanto por eles como por nós, son mellorados. A solución non está en rexeitar o turismo, senón en regulalo de maneira intelixente, para que poda ser unha fonte sostible para todos. Todos os galegos podemos vivir do turismo perfectamente. É prioritario mellorar a resiliencia do sistema turístico galego. Para iso hai varias medidas, como podería ser a implantación dunha taxa turística. Isto xa funciona en moitos países estranxeiros, en cidades masificadas, que cada vez, grazas á taxa turística, van mellorando. Outra medida podería ser a descentralización do turismo. Hoxe en día, en lugares como Santiago de Compostela, Rías Baixas e A Coruña, reciben a maior parte dos visitantes. Se conseguimos repartir mellor os fluxos turísticos, evitaremos a masificación e potenciaremos novas oportunidades económicas en lugares menos coñecidos. Finalmente, a nosa conclusión é que o turismo, cando se gestiona de maneira responsable, é un verdadeiro motor de desenvolvemento para Galicia. Non só impulsa a economía e fomenta a mellora de infraestructuras, senón que tamén pode ser unha ferramenta de inclusión e dinamización social para todos. Por iso, fronte á turismofobia e os prexuizos que temos dos turistas en este sector, debemos apostar por estrategias que permitan un turismo equilibrado, sostible e beneficioso para todos. Galicia é un refugio climático de tranquilidade, de calma. Como imos impedir que as persoas veñan ao noso paraíso galego se somos os primeiros que disfrutalo?
do meu equipo, veño a refutar completamente a favor da cuestión que pregúntase neste debate. En primeiro lugar, refutando ao que dixo o equipo anterior, falando dos seus argumentos sobre mellores infraestructuras e visión da nosa cultura, penso que sí, podemos ter mellores infraestructuras, pero para que queremos tantas melloras se non son para a xente que vive connosco? Hai persoas que poden vir nun tempo aquí e poden disfrutar delas, pero se as propias persoas que vivimos aquí, os propios galegos, non podemos disfrutar das nosas infraestructuras debido á masificación, do cal falamos nos nosos argumentos, de que serven? Por outro lado, a cultura e visión, pois, temos, vou continuar falando da nosa tese. A Galer, o turismo difumina a alma verde de Galicia. E vou falar dos nosos tres argumentos: impacto ambiental, xentrificación e sobrecarga de servizos. O impacto ambiental. A gran cantidade de turistas presiona os recursos naturais como praias, parques e alterando os ecosistemas e destruindo hábitats naturales. Un estudo científico en 2020 fala sobre o impacto de turismo na biodiversidade do Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Cíes. Incluen que a masificación turística está afectúa negativamente a flora e fauna do parque, especialmente as aves mariñas e vegetación do mar. Se limitou el plazo a 1.800 personas diarias para non dañar a flora. Continuo con o noso segundo argumento, a sobrecarga de servizos. As infraestructuras de transporte, sanidade e servicios públicos non están preparadas para tanto turista, causando conexións e estrés nos servicios locais, que disminúen a calidade de vida dos residentes. Unha noticia do xornal O Correo Galego no 2022 recolle testemunhos de veciños da Costa da Morte que denuncian o colapso da sanidade no verano debido á masificación turística. Os centros de saúde e hospitais vense saturados, o que dificulta a atención dos residentes. Non é a masificación turística un fenómeno que afecta a todos os destinos populares? Por que debería Galicia estar exenta de experimentar crecemento no sector turístico? Como? A masificación turística é un fenómeno que afecta a todos os destinos. Por que debería Galicia estar exenta de experimentar un crecemento no sector turístico? Pois exactamente por iso, como todos os sitios teñen un exceso turístico, iso é moi malo. Xa que tanto para os propios turistas que non poden disfrutar igual da experiencia como para os residentes de aquí é máis preocupante. Entón, estamos falando de que é un problema mundial, pero neste debate falamos sobre o problema en Galicia. E a continuación terminarei con o noso terceiro argumento, gentrificación. En zonas turísticas populares como a Costa da Morte en Santiago de Compostela, os prazos de alquiler e vivenda subiron moitos, expulsados aos residentes e prezos de alquiler e vivenda subiron moitos, expulsando aos residentes locais e non poden pagar eses prezos. Este deu lugar á gentrificación e a perda de identidade cultural local. Un artigo de opinión publicado en Voz de Galicia en 2023 analiza o impacto da nosa masificación turística en Camiño de Santiago e destaca a erosión sendeiros e a alteración de ecosistemas como dos problemas principais. O aumento de visitas provocou un maior desgaste dos recursos naturais e difusión da corrupción. Gracias. Moi ben, quero recordar que tedes cada equipo un aviso, non penalizo ata que chegues a 3 e, bueno, o equipo
equipo a favor teno porque son 4 minutos e, ponse un aviso cando pasan esos 10 segundos e o equipo contra ten un aviso porque non se pode facer preguntas no minuto protegido, que non pasa nada porque só foi un, pero bueno, tenido en conta, vale? Sorry. Ben, gustaríame comezar mencionando o que os nosos compañeiros que están a favor de que é un problema dixeron que os servizos están sobreexplotados por culpa do turismo. Ben, estáselle a botar a culpa aos turistas cando realmente non son os responsables de que os servizos estén sobreexplotados. Por exemplo, a sanidade que eles mencionaron está moi mal durante todo o ano. Hai queixas de veciños por toda España de que non teñen cita para ir ao médico ata dentro de meses e un turista non vai a pedir unha cita, non é culpa do turista porque non se vai quedar aí. Ben, tamén dice que o impacto ambiental ensúciase praias, o diñeiro que se obtén do turismo tamén se pode empregar para limpiar as praias que ensuciamos nós tamén, non só os turistas. Dixeron que tiñan datos do 2020 das praias. Non me parece que do 2020 se fora moito a praia, xa que estábamos recién recuperados da cuarentena do coronavirus. A Costa da Morte que eles mencionaron non está saturada e hai unha páxina que se chama Apetéceme Costa da Morte na que se promocionan os servicios turísticos porque durante todo o ano, porque se promocionaría algo que está masificado e que ten problemas, non entendo. A balanza non sei, eu creo que deberíase quitar valor, peso a argumentos que eu agora mesmo estou restando peso. O aumento dos prezos debido aos turistas en Santiago de Compostela, os prezos están subindo en todo o mundo e non por culpa dos turistas, por culpa da inflación. Iso é outra vez botarlle a culpa aos turistas de algo polo que non teñen a culpa. E os alugueres, que non hai lugares onde vivir, que non hai pisos para alugar. Iso débese non só tanto aos turistas, senón é máis ben culpa dos propietarios, que non lles interesa ter unha fonte de ingresos ao longo de todo o ano, senón que lles interesa o máximo beneficio durante un curto período de tempo e logo esquecerse ou quedarse coa propiedade eles mesmos o resto do ano, explotando a 2 ou 3 semanas e logo dándolles igual. Ben, as melloras que dixeron que temos que ter dereito nós a usarlas e se non se fan para nós non teñen sentido, si que o teñen, porque se melloran as estradas, se melloran os paseos polas praias ou o que sexa, nós tamén nos podemos beneficiar, aínda que directamente non se fixese para nós. Ademais, volvo ao impacto medioambiental. Galicia ten un turismo moi verde e non está prácticamente nada ensuciada. É o turismo máis verde que hai en toda España. De feito, iso é algo que atrae a máis turistas que están concienciados co medio ambiente. Nós tamén temos dereito a viaxar, non podemos prohibir ou queixarnos dos turistas que veñen aquí refuxiándose de climas moi malos noutros lugares e logo nós aquí que temos un clima moi bo durante todo o ano exixir que só se quede para nós. Ben, deixo aquí. Moi ben, pois agora damos paso á segunda refutación e comezamos co equipo a favor. Cando que irades.
Ola, son Zaira. A nosa tesis, o turismo desbordado, difumina a alma verde de Galicia. Como dixo o meu compañeiro do equipo contrario, nós creemos que os seus argumentos sobre que as praias tamén se ensucian polos turistas e pola xente, que soe ensuciarse máis, xa que cando veñen os turistas non lles importa que as praias se ensucien, e cando se ensucian, collen e marchan, entón dalles igual que se ensucien ou se teñan que quedar así, xa que eles non viven aquí e a eles non lles afecta. Nós temos aquí unha gráfica sobre as comunidades de España. Galicia está no cuarto posto sobre onde medou máis os turistas, xa que ao medrar os turistas os recursos poden baixar, a xente que vive cerca dos povos ou das cidades pois teñen menos recursos, e ao ter menos recursos baixa a calidade de vida e poden Pero non crees que algunhas destas críticas, non, e destes prexuizos que temos, non se basan máis ben nunha mala organización? Porque realmente, se organizáramos ben, por que tería que estar todo ensuciado? A xente que, por exemplo, ven de fora, o que único que ven a facer aquí é a pasalo ben, entonces non pensa na basura e tira todo ao suelo. Por iso a masificación dos turistas é algo malo en Galicia, xa que veñen aquí, comen, disfrutan e logo deixan todo por aí tirado e non o recollen. En 2020 a xente viña máis porque estaban porque foi, por exemplo, o ano da pandemia, entón estaban parados e como non podían, por exemplo, sair por aí e venir a Galicia, xa que é unha comunidade que é todo verde, entón como había máis monte e así, viñan aquí, poderían sair e disfrutar de todo isto. Entón, ao vir aquí, contaminaban máis, e ao contaminar máis, pois xa non había máis espazos, entón a xente ao sair máis contaminaba máis, daballe igual o que pasara aos bosques e todo iso, entón, pois, e non só falamos da sanidade, tamén de infraestructuras que explotan con tanta xente. En Santiago de Compostela hai unha estatua sobre un escultor que foi esculpindo as pedras da Catedral de Santiago, entón a xente iba aí, tocaba a cabeza coa estatua del mismo, entón a pedra as cousas se van desfacendo polo tocar, entón eso é un dos meus argumentos para que as infraestructuras que se explota coa xente pois se desgastaba e por eso os argumentos.
ao ver máis xente aquí, pois xa está. Equipo, a favor, tes outro aviso, porque, bueno, os tempos de reputación son 4 minutos. Si queres, digo os tempos, de a introducción é que son 5, que igual estabas confundidas. Entón, iso, tes un segundo aviso, de momento non penaliza, pero penaliza cando cheguedes a 3. Así que a conclusión que son 3 minutos, pois, te doy conta, vale? E agora damos paso á segunda reputación do equipo en contra. Ben, outra vez menciono que hai unha gran turismofobia e achégase máis peso ao que fai mal un turista que ao que fai mal unha persoa de aquí autóctona. Mencionouse que o turismo dan as infraestructuras e que canto máis turismo peor se vai a poñer, pero realmente canto máis turismo máis se vai interesar o Estado e máis diñeiro vai a invertir para que iso non siga ocorrendo. Ademais, unha moi boa medida sería a taxa turística, que me gustaría que fose un punto aí na balanza, que é unha lei de protección, é unha lei que regularía e faría que cada turista que teña que vir teña que pagar unha cuota. Ademais, díxose outra vez o do que os servizos están moi sobrecargados e que as infraestructuras danse polos turistas que non son respetuosos con elas, que outra vez repito que se pode reparar co diñeiro que tamén gastan aquí os turistas. Só veñen a pasalo ben, dice. Os turistas veñen porque están moi interesados na gastronomía e na cultura galegas, non só veñen a ensuciar, e non podemos generalizar de que todos os turistas ensucian e destrozan o paisaxe galego cando non é así. Moitas veces nós mesmos destrozamos e non dicimos nada. Galicia ten un turismo de calidade, ao igual que Santander. Non podemos dicir que entón o turismo galego ensucia e está a destruir o noso patrimonio cando non é así, estáse a exagerar moito. Hai algunha pregunta? Perdón, sí. Cales son os vosos argumentos que me quedaron? Cando antes? Ou agora? Os nosos argumentos son o impulso económico, o desenvolvemento desas infraestructuras e a promoción de Galicia a nivel mundial. O impulso económico porque chegan turistas que gastan diñeiro, xa sea no hospedaxe ou nos lugares nos que van a comer ou o que sexa. O desenvolvemento de infraestructuras porque son usadas polos turistas e o Estado entón ten que facer algo para que esas infraestructuras podan absorber a masa turística que chega. E a promoción de Galicia a nivel mundial, xa que o Estado interésase, di, vale, os turistas teñen un particular interese por Galicia, hai que promovelo, entón, das a coñecer a nosa cultura, lingua, etc. Por que crees que son galegos os que máis ensucian? Creo que teníamos un discurso para unha persoa que non vai ver as consecuencias. Por que crees que os galegos son cuidando das consecuencias que ten ensuciar? Eu non dixen que sexan os que máis ensucian, eu dixen que nós tamén ensuciamos e que se culpa demasiado aos turistas cando realmente con eses cartos que os turistas gastan aquí pódense realizar movimentos moi facilmente para que se recollan todos eses desperfectos que realizan os turistas. A solución sería descentralizar o turismo facendo que se promovan povos nas redes sociales. Promovendo povos que son máis, ao mellor, descoñecidos, faríase que non haxa tantos turistas na mesma zona e non ensucien tanto na mesma zona. Ben, algo máis? Alguna pregunta? Se crees que funcionan povos que son máis pequenos, podería facer que igual as persoas que viven allí están acostumbradas ao seu ambiente poida presentar?
Un problema que ten España é que estáse vaciando, entón dándose a coñecer lugares pequenos con pouca poboación faría que desaparece ese problema, mellor que este un pouco perxudicado ou que teñan influencia dos turistas que desaparezcan completamente. Ben, deixo aquí. Seguimos totalmente en contra de que a masificación turística é un problema en Galicia. Decides que difumina o verde de Galicia, pois creemos todo o contrario. Patrocina o noso paraíso galego, como imos quedar solo vendo o nos? Sería egoísta, pola nosa parte, non deixar que os demais disfrutasen da nosa calma, dos nosos mares, das nosas praias, da nosa cultura, da nosa gastronomía, dos nosos bailes, folclore. Temos tantas cosas positivas que temos que compartilas. Ten que vir turistas a visitar o noso fantástico patrimonio. Todo en exceso é malo, claramente, pero hai varias medidas que xa he dito, que podemos poñer en marcha para garantir que o turismo beneficia a todos, sen poñer en perigo a nosa calidade de vida. Como he dito, os nosos argumentos han sido o impulso económico, a promoción de Galicia, o desenvolvemento de infraestructuras, tamén comentei o impacto ambiental, e que o turismo é totalmente lucrativo, é totalmente beneficioso. Para nós, que os turistas veñan a coñecernos, ten que ser algo positivo. Queremos que Galicia siga sendo un lugar atractivo para quen nos visita, pero tamén un espazo habitable e agradable para quen viva aquí. Se ninguén usa as infraestructuras públicas, como podería ser o transporte público, as estradas e todo, como imos pensar que se mellores, se só o imos usar nós? Obviamente ten que vir persoas e disfrutar das nosas infraestructuras. Galicia é unha terra con identidade propia. Non podemos permitir que o turismo nos faga perder o que nos fai únicos. Debemos xestionar o noso futuro de maneira sostible, responsable, sobre todo de calidade. Sen o turismo, a mitade de Galicia casi que traballa da hostalería, do comercio, de servizos públicos. Que fan esas persoas sen o turismo? Se non teñen donde sacar diñeiro? Todos os restaurantes, todos os autónomos, todos os artesáns, moitísimas persoas que atopan no turismo unha maneira de manter viva a súa actividade. É imposible vivir sen o turismo. E non teño nada máis que dicir. Moitas grazas. Bos días, eu vou recordar a tese que dixeron todos os meus compañeros anteriores, que o turismo desbordado difumina a alma verde de Galicia. Ola, son Jimena e vou facer o peche deste debate, dende o punto de vista de que a masificación turística en Galiza si é un problema. Ao longo deste debate, os nosos contrincantes expuxeron os seus argumentos, que son as melloras das infraestructuras, a visión cultural ou o impulso económico. Pero como ben escoitamos, nós temos tres argumentos que justifican que a masificación turística é mala. O impacto ambiental, a sobrecarga de servizos e a xentrificación. Como ben escoitastes, eles dixeron que as melloras das infraestructuras, co diñeiro dos turistas melloran sitios para atraer a máis xente. Logo, nós o refutamos coa sobrecarga de servizos, que é a saturación, quitando oportunidades aos residentes. Poño un caramelo porque é un argumento. O seu segundo argumento foi a visión cultural. Grazas aos turistas, o galego daise a coñecer máis. Entón, poñemos un argumento.
E nós o xustificamos coa xentrificación. Suben os prezos expulsando aos residentes. Aínda que eles queran coñecer Galiza, o que acaban facendo é vir a nosas praias e contaminalas coa súa basura. O seu terceiro argumento, o impulso económico. Gastan en restaurantes. E nós o refutamos co impacto ambiental. Temos que gastar cartos en limpiar o seu lixo, polo cal o beneficio non é tanto. Para concluir este debate, como xa dixo a miña compañera de apertura Ariadne, neste debate non estamos a falar se o turismo en Galiza é bo ou é malo. Hoxe estamos aquí para falar da masificación, para que todos vos dense conta de todos os problemas que trae esta contaminación a masificación que trae Galiza. E ao principio do debate, a miña compañeira vos dixo que se tiñades algunha dúbida, tiñades que mirar a nosa balanza. Como a balanza, como estades vendo, vades ver como é que os nosos argumentos son teñen máis peso e vades ver que pasa coa... Moitas grazas.